Do 15 de xaneiro ao 4 de febreiro está aberto o período de reserva de praza para o caso de alumnos que rematan etapa no seu centro actual e pasan ao centro adscrito que lles corresponde. Isto é, por exemplo, para aqueles estudantes que rematan primaria nun colexio e pasan a secundaria nun instituto, ou que rematan infantil nunha escola de educación infantil e pasan a un colexio de primaria. As familias galegas disporán de prazo tamén do 1 ao 20 de marzo para solicitar praza escolar para os seus fillos, ben porque entran por vez primeira no sistema educativo, maioritariamente en cuarto curso de educación infantil, ou ben para aqueles alumnos de educación infantil, primaria, ESO ou bacharelato que desexen cambiar de centro escolar sempre que haxa prazas dispoñibles. Unha vez pechados os prazos de solicitudes, as listaxes provisionais de admitidos e excluídos vanse publicar o día 24 de abril, as definitivas o 15 de maio e os prazos de formalización de matrícula serán do 20 ao 30 de xuño para os alumnos de infantil e primaria e do 23 de xuño ao 7 de xullo para os de ESO e bacharelato. A organización do vindeiro curso incorpora a redución progresiva da ratio máxima de 20 alumnos por aula, que comezou a aplicarse no curso 2024-25 e opera xa para cuarto e quinto de educación infantil, e o vindeiro curso, o 26-27, estenderase a sexto de infantil, completando así a redución en toda a etapa.